Bueno, boas tardes a todas e a todos. Moitas grazas por continuar con nós nestas xornadas da memoria histórica. Eu, o primeiro que quero, felicitar a organización por organizar este tipo de actividades que, bueno, penso que evidentemente son moi necesarias e un pouco un atao de agora pensaba que eran moi necesarias para ollar cara ao pasado, para revisar o que aconteceu, para non esquecer, pero, bueno, un pouco tendo en conta todo este ruido que está acontecendo ao noso redor, un tamén xa pensa na necesidade deste tipo de actividades de cara ao futuro, non? Entón, pois, bueno, aos meus parabéns á organización e tamén, pois, bueno, pois, darlle as gracias por contar conmigo nesta edición para presentar a Beatriz Busto, non? A quen eu non coñecía, pero despois de ler este fantástico ensayo Un país a la gallega, Galiza no nodo franquista, pois a verdade que gañou a un seguidor para o resto dos días, non? A verdade que este ensayo máis que interesante, por un lado, por lo que nos vai a contar ela, un pouco que foi o seu obxecto de tese e de investigación, non? Senón por ver como todo ese tipo de imaxes que empregou o nodo, pois, e que moitas veces dende fora nos poden parecer imaxes pois un pouco anecdóticas, pois tiñan tras elas todo un trasfondo moito máis serio do que nos podía parecer, non? O ensayo, aparte de estar pois moi ben escrito e de amosar todo iso que lle estaba comentando, tamén pareceme moi interesante por como contextualiza cada un dos momentos do réxime franquista, non? Un pouco a través de cada unha das décadas, e penso que un traballo que é moi interesante, non? Sobre todo para ter unha visión en conxunto do que foron todas esas décadas, non? E, bueno, pois é moi didáctico, non? Que uso, é algo que valoro moito nos ensaios, que moitas veces se enredan un pouco dentro das súas teorías e das súas argumentacións, pero logo ao lector, sobre todo se o mellor non é un lector moi ducho na materia, pois se lle poden ser moi áridos, non? Neste caso é todo o contrario, non? Tanto me gustou que, bueno, pois escribín un artigo que se vai a publicar o domingo que ven no suplemento Taboa Redonda, que se publica no Diario de Pontevedra, no Progreso, e que me vou a permitir o placer de lelo aquí, un pouco como introdución para o relato que vai facer Beatriz, non? Todo isto, sen que o domingo se alguén quere comprar o Diario e o Progreso, pois tanto eu como os meus xefes estarán moi agradecidos. A existencia do Nodo, o noticiario documentario do franquismo, vixente entre 1942 e 1976, como xeito de transmisión de diferentes realidades, serviu para acuñar unha imaxe de Galiza baseada nunha sorte de marketing folclorista que atravesou por diferentes etapas, que serviron para fixar, unha serie de clichés dos que aínda hoxe se serven moitos, dende a publicidade, a política, a promoción turística ou mesmo a restauración, para seguir facendo de Galiza un ámbito singular. Nesa tarefa, pervertíronse moitas das nosas identidades para facer desta terra un espazo que, baixo a epifanía dunha especie de Arcadia, estaba chea dunha xente feliz, silenciosa, ligado ao rural, procedente dun mundo primitivo de carácter conservador e sometida a ese gran estado no que, ao parecer, tan a gusto estábamos todos. Beatriz Busto Viramontes, doutora en Antropoloxía Social na Universidade Autónoma de Madrid, converte este ensayo editado por A Través, Un país a la gallega, Galiza no nodo franquista, nun percorrido por como, ao longo das décadas, o réxime de Franco apropiouse da identidade galega dentro dun discurso común, buscando unha homoxeneidade territorial, pero no que cada xeografía sumaba unha serie de elementos que, dende o primeiro momento, se foron desconectando da realidade.
xurdindo así un folclorismo que tiña moito de propaganda ao tempo que de acompañamento aos feitos e manifestacións do propio franquismo. O Nodo, ese documentario que estivo tan presente ante os ollos dos españois, foi o que unha e outra vez plantexou esa mirada que, dende os anos 40, xa procuraba un beneficio político. Así, a presenza de bailes, músicas e traxes regionais sumábanse a calquer acto institucional que tivese lugar na nosa terra. Tamén a propaganda de cara ao exterior, a través sobre todo da sección femenina, tiraba dese folclore deturpado e, como non, cando o caudillo acudía a súa terra a inaugurar algunha obra, a presenza deses grupos folclóricos eran imprescindíveis. Nos anos 50, o máis importante neste proceso foi a creación e fixación dese estereotipo, xerándose unha mirada inventada do que podía ser o galeguismo. O Nodo xa adaptara nesta década de maneira contundente o papel de aparello de representación cultural, empregando as súas palabras. E as estampas folclóricas sucedíanse fixando unha imaxen subalterna e colonial, fronte ao Estado. Imaxes en diálogos que desterraban a nosa lingua, imaxes dunha terra sumida nun fondo atraso e que amosaba esa necesidade de formar parte dunha estrutura que amparase o pobo deprimido e axudase a súa evolución. As imaxes de Galiza eran as imaxes dun tempo detido, cheo de clichés, chuvias, ondas do mar, o rural, o celtismo, unha terra que procuraría a súa redención a través do destino común de España como ese gran home que coida dunha terra asimilada á muller, o feminino, e que nas súas imaxes adoitábamos a esa muller na súa casa, agardando complacente polo home que saía ao mar. Cada un dos capítulos que plantexa a autora, claramente diferenciados en cada unha das décadas do franquismo, achega unha moi boa contextualización que, sen ser pesada, permite entender como esa maquinaria aparentemente hierática moveuse a partir de como España se entendeu dende países e institucións mundiais que engrasaban ese aparato convertido xa nunha tecnocracia para adaptarse aos tempos. A década que máis evidencia esta situación aperturista foron os anos 60, os do desarrollismo e o pulo do sector turístico, impulsado de xeito inteligente por Manuel Fraga e os seus eslogans e accións, como a rede de paradores ou a conmemoración dos 25 anos de paz. Procesos propagandísticos nos que Galiza sumaba a súa chega aos tópicos españolistas de praia, sol, touros e paellas con marisco, empanadas e as súas paisaxes. Manuel Fraga, como presidente da Xunta, e ao poñer en marcha o Xacobeo 93 non se afastaba demasiado daquelas propostas e aquela imaxen daquela Galicia kitsch de colorins con galeguiños nos céspedes, a carón de algún curceiro, fontes cheas de mariscos, merluzas, polvos e centolas xigantes nos escaparates dos restaurantes, forneceron unha maneira de mirar a Galiza que aínda hoxe levamos ao lombo e do que só a nosa responsabilidade individual ante estes estereotipos facilitará a súa erradicación dun país no que vivir como galegos é outra cousa. Deixolles con Beatriz. Moitas gracias. Bom, pois, gracias, Ramón, por esta xenerosidade tan grande. É a primeira vez que me presentan cun texto propio e é moi emocionante poder disfrutalo dende este lugar. Estou encantada de estar aquí, súmome os parabéns e o agradecemento da organización. É un espazo magnífico, é a primeira vez que defendo a miña tese e o meu discurso ante tanta xente, creo, porque no mundo académico non somos quen de xuntar a tanta xente, creo. E o que hoxe vos traio, basicamente, son moitas imaxes, moito arquivo, Nodo, moitos dos que estades e moitas das que estades aquí hoxe, vivístedes, sufrístedes, comestedes esa imaxe. Probablemente vos traía nodos que non vístedes, obviamente, nodos hai 6.000, entón son moitos máis dos que eu traio e dos que vos vístedes, gracias a Dios. Pero, bueno, a idea que eu traio hoxe é a idea que traio sempre para comunicar as miñas conclusións principais da miña pesquisa doutoral, que é o mesmo objetivo que está no libro, que divulgar, enfadarnos, indignarnos, rirnos, utilizar a ironía, performarnos. Entón, ese exercicio de comunicación e divulgación, o primeiro que vou a facer é poñerme de pé, vale? E despois non vos cortedes en disfrutalo, pasalo ben, vale? Indignarvos, escupir as pantallas, o que vexades vos, vale? Entón, basicamente, o que fixen foi un estudo de como Galicia se apresenta, e nós, como galegos e galegos, se nos apresenta no Nodo,
durante 40 anos de cinema de réxime, como Ramón acaba de explicar, o primeiro nodo sale no ano 1943, e o último, bueno, veña, primeira ironía, e o último non se sabe. Pero bueno, digamos que o último en torno ao ano 1981-83. Que quere dicir isto? Que Nodo foi un organismo que mantivo a súa producción durante moito, moito, moito tempo. Foi obligatoria a súa proxección en todos os cinemas españois e colonias españolas dende o ano 1943 ata o ano 1976, pero máis alá dos 76 os cines escollían se seguían proxectando ou non Cinema Nodo e que tipo de cinema. Como vos vou explicar agora brevemente, había diferentes tipos de entrega en Nodo, non só existían os noticiarios, tamén había outro tipo de producción, entón a producción de Nodo mantívose ata moi, moi adiante, ata o ano 1981. Chegou a tele, seguiu Nodo nos cines e mantívose así hasta o ano 76, como digo. Galicia aparece moitas veces, moitas, casi tantas como Franco e como Fraga. Entón, en moitas ocasións, Galicia parece retratada, basicamente co folclore. Eu son antropóloga e musicóloga, entón son etnomusicóloga, fago antropoloxía da música, e o primeiro polo que me interesei basicamente foi por ver como se mostraba o noso folclore e como se utilizaba o folclore galego na imaxe Nodo, que se presenta en moitas ocasións, casi en todas, de feito. Bueno, non, eso é xaxerar, pero en moitas ocasións. Entón, cal era ese uso que se facía do folclore, como aparecía a nosa suposta música tradicional, como se nos mostraba, se aparecían... O sea, algo moi pragmático, moi práctico. Hai xotas, hai agarrados, hai rumbas, ou hai solo monolito de muiñeiras e jaitas, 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 jaitas. Pois eso, eso era o que había, non? E aparte era un folclore que estaba, como veremos agora, en mans, basicamente, de estructuras de poder, de estructuras do propio Estado. Por exemplo, sección femenina, os coros e danzas, que segura que tamén algunha sufriu, sí, aquí, das que estades presentes. Entón, despois podedes, si queredes, contarnos como vos vestían de rianxeiras, como decía unha informante miña, sí, como vos vestían de rianxeiras e vos poñían ali a bailar sendo cativas, cunha saia que levaba un fruncido, un atado ca bandeira de España, atándovos ben a cintura a bandeira nacional. Entón, se te desinterese en bucear por Nodo, esta páxina web é a de Radio Televisión Española, porque o ser un ente que formaba parte do organismo do Estado era un ente público, basicamente. Entón, hoxendía, pertencen todos os seus dereitos e o arquivo a Radio Televisión Española, que tamén foi onde se reintegrou a todo o personal Nodo que quedaba vivo para que non se foran... Bueno, moitos foron prexubilados, obviamente, tamén eso foi un drama no seu momento, e moitos... foron readmitidos en Radio Televisión Española, entre eles Matías Prats, pai, a quen escoitaredes hoxe aquí, vale? Non é seu fillo, por moito que se parezca, a retórica parecese moito ás voces. Entón, basicamente, eu traio vos hoxe moita, moita, moita peli, moito cine, vale? E un discurso. Entón, como Ramón acaba de explicar moi ben, eu estructurei, basicamente, cando me encontrei con todos aqueles materiais, atopeime con noticiarios, mas non só. Os noticiarios, como moitos sabedes, son grupos de noticias que non son noticias, en realidade, eran pasquins propagandísticos, basicamente, era propaganda pura e dura, podía ser bélica antes do fin da Segunda Guerra Mundial, por exemplo, entre o ano 43 e o ano 45 hai moitísima noticia de frente bélico, moitísima guerra contra o comunismo, bla, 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 sí. Entón, hai moita noticia, moitísima noticia bélica, moitísima noticia de guerra e moita noticia política, pura e exclusivamente política, de propaganda política, sí. Os noticiarios, como digo, eran grupos de noticias que sumaban uns 10 minutos, máis ou menos, un noticiario completo. Eso era o que se poñía no cine obligatoriamente. 10 minutos enteros de Nodo, en pase previo á película, obligatoriamente, sí, e despois empezaba a película ca súa censura. Nodo non sufría censura. Sí? As dúas censuras que se sometía, as que se sometía calquera tipo de producto de comunicación, filme, artigo pequeno, o que for,
eran a eclesiástica e a política. Nodo non sufría ninguna das dúas, pois non lle facía falta. Nodo foi creado pola Vicesecretaría de Educación Popular do Réxime no ano 1942, o primeiro nodo do 43, así que é un organismo de Estado, cine de Estado e cine de poder. E iso é o que é nodo, representación de poder. Entón, todo o que hai detrás desa imaxe ten que ver ca representación, ten que ver co discurso, ten que ver ca narrativa e con un dispositivo de poder. Dende o punto de vista da antropoloxía social, entón, o traballo bebe moito de Bourdieu, de Foucault e de moitas obras, digamos, que falan pura e exclusivamente do poder e dos seus dispositivos, basicamente. Un dos dispositivos máis importantes para min do franquismo foi a lexitimación e supo utilizala en determinados momentos, pois dun xeito, bueno, non sei se, o sea, útil, vamos a decir así. Todo poder, e máis un poder autoritario, profundamente violento, precisa que cando esa fase de violencia extrema xa non aguanta máis de por sí, o Estado, autoritario ou non, pero neste caso si totalitario, precisa de se lexitimar ante o pobo dun xeito diferente. E aí aparece o folclore, aparecen noticias de Franco e Fraga inaugurando obras públicas, aparece un Estado que se lexitima a si mesmo como Deus ex machina, sí? Construindo, edificando, regalando. Por exemplo, Chávez, isto podedelo ver en Nodo, Chávez da casa, o sea, facíanse macro campañas que Nodo recollía na que se regalaban as chaves dos pisos que Franco entregaba ante o Nodo, ante cada un e cada unha, bueno, sobre todo un, cando aparecía unha muller a recoller as chaves, Franco ponse nervioso. De feito, podedes velo, queda así como impactado. Entón, daba as chaves dos pisos nese exercicio simbólico superpotente de eu como papá Estado douche a ti a través do feito simbólico potente dunha chave un lugar no que vivir, un fogar, etc., etc., etc. Entón, é algo dunha profundísima violencia simbólica, pero tamén é algo dunha tremendísima lexitimación simbólica, non? Entón, nos anos 40 aparece clarísimamente esa lexitimación a partir do ano 43, é un proceso que non se vai abandonar nunca e o folclore, basicamente, entendendo por que o folclore non só a música, senón calquera outro elemento de carácter cultural, dame igual que sexa alimentar convertido en gastronómico turístico ou gastronómico tipista, que non é o mesmo, pero un bebe do outro, digamos. Entón, digamos que todo ese proceso de lexitimación política vese moito nos anos 40, inda que perviva, digamos, despois, digamos, sí? E nos anos 40, eu, revisando todos esos materiais que formaron parte da miña tese, vin estes tres exercicios, digamos. Vin como o poder utilizaba o folclore do pobo para lexitimar o caudillo en procesos como, por exemplo, inauguracións, o caudillo a Fraga inaugurando paradores. Tamén foi utilizado, verémolo ahora, para facer embaixada política a partir do ano 45, cando as relacións diplomáticas do franquismo quedaron absolutamente rotas e expulsado da ONU. ¿Sí? Nese momento tan crítico, que seguro que todas as que estades aquí coñecedes, no que algúns países internacionais solicitaban a intervención armada en España despois de que perdera o eixo Berlín-Roma a Segunda Guerra Mundial, que non chegou a acontecer, había unha serie de presións de carácter político internacional, diplomáticas. Unha desas presións foi que todos os países da ONU retiraron os seus embaixadores políticos españois dos seus países. España quedou totalmente aillada políticamente, a nivel diplomático, durante 2 anos. Vamos a dicilo así, porque os primeiros en abrir relacións diplomáticas foron a Argentina de Perón. Como? Co folclore. Aonde non puideron entrar embaixadores políticos, puideron entrar as rapazas, chamadas mozas, niñas, todo con un tono moi desactivado, sí? Moi maquillado, digamos, de suxeitos despolitizados, cando eran mulleres falanxistas, basicamente. Nos anos 40, non era o mesmo ser muller
asociada a Falange nos anos 60 para que che deran a cartilla para ir para a universidade, que ser muller da dos coincidencias nos anos 40-50, entón, sobre todo no 43, entón, aonde non chegaron os embaixadores políticos, chegaron as mulleres de coros e danzas vestidas, ataviadas, con medio nodo, co seu traje regional, para demostrarlle aos españóis e ao resto do mundo que si había algún tipo de conexión diplomático-política en todo o contubernio judeo-masónico internacional. ¿Sí? Porque aquello era un contubernio judeo. Utilizo, o sea, sei que pode ser coña, pero utilizo referencias que literais, ¿eh? Entón, e a última que vin foi un proceso que se demorou ata o 75, que foron as demostracións sindicais. As demostracións sindicais foron macro rituais brutais de legitimación tipo olimpíadas, de feito teñen claras similitudes cas olimpíadas hoxe en día, porque se realizaban en campos de fútbol que se celebraron a partir do ano 1958 todos os 1 de maio. Antes do 58, a celebración do 1 de maio en España estuvo radicalmente prohibida porque aquelo do 1 de maio viña da loita obreira e era judeomasonismo e comunismo e loita obreira. Pero no ano 57, a finais do 57, principios do 58, o que por aquel entón era Papa, o Vaticano, sacou unha encíclica papal que facía un chamamento para 1 de maio reconvertido simbólicamente en San José Artesano, que isto ya os suena máis. ¿Verdad que sí? En San José Artesano, que non é lo mesmo que el 1 de maio, o sea, chamando a todos os traballadores e traballadoras, que non obreros, artesanos, traballadores artesanos e artesanas de España, del mundo, a reunirse en Dios para celebrar el 1 de maio. Así que, a partir do 1 de maio de 1958, fixos un macro ritual en campos de fútbol cunha presencia masiva de público, ¿sí? No que basicamente o objetivo era claramente un rito de paso, en termos de antropoloxía máis clásica, un rito de paso cheo de simbolismo no que había un ritus, digamos, de entrada, seguro que os suena, entrada, aplauso al jefe del Estado, saludo, entrega de flores a la acompañante del jefe del Estado. Vale, nun determinado momento empezaron a ir Juan Carlos e Sofía, por supuesto, entón sentábanse e empezaba o rollo, non? Entón, como ides ver agora, todo, porque vos trouxe un exemplo, todas as demostracións sindicais en nodo están grabadas en plano cenital, nunha mirada claramente superior, nesa idea bastante romana do circo, del emperador, bueno, un pouco esta idea, non? Entón, eran ritos brutais, macro ritos de legitimación do poder do Estado tremendos, onde se xuntaban 1000, 2000, 3000, 4000 bailaríns solo nun número de escenario. Solo. Que eran convocados baixo o organismo Educación e Descanso, que era o sindicato vertical, do cual formaban parte moitas outras agrupacións, porque obviamente convíñalles para manter a súa actividade folclórica, para sobrevivir ou po que for. Cántigas da Terra, por exemplo, foino e foron moitas agrupacións, sí, para sobrevivir. A cuestión era que eran macro rituais no que o folclore era radicalmente inventado, era unha fantasía galaica rarísima, digamos que non tiña ningún tipo de sentido de carácter etnográfico, ni siquiera etnográfico, moito menos antropolóxico, no que se xuntaban pois agrupacións de Gijón, Galicia, Cantabria e Santander. Bueno, dixen Cantabria e Santander, bueno, que tamén podía pasar, Cantabria e Santander. E a eso se lle chamaba fantasía galaica e a cuestión era xuntar, aunque fose un proceso radicalmente inventado, a 5000 bailaríns, basicamente no campo de fútbol, concretamente no Santiago Bernabéu casi sempre, ¿sí? O que ides ver hoxe no Nou Camp, pero é dos poucos, sí, que se grabou no Nou Camp, porque tamén había que establecer simbolismo tamén no Nou Camp. Entón, esas, digamos, son os tres dispositivos máis importantes que eu vin no uso do folclore. Entón, agora, vamos aos exemplos, vale? Vamos ao cine. Ides ver primeiro unha inauguración, ides ver segundo unha viaxe de coros e danzas argentina, e ides ver terceiro unha demostración sindical, sí? Su Excelencia el Jefe del Estado, durante su reciente viaje a Galicia,
donde, como en todos los lugares de la patria, se ha puesto de manifiesto una vez más la adhesión inquebrantable de la nación a su salvador y caudillo, inaugura una gran mejora regional, el Puente del Pedrido. Es una obra decisiva para las comunicaciones regionales. Por su longitud, este puente es el tercero de luces de Europa y salva la ría de Betanzos de tal modo que los barcos pueden navegar por debajo de él. La región gallega y los gremios de labradores y pescadores, con sus típicos trajes y danzas, manifiestan su expresión de homenaje y entusiasmo al caudillo y guía de todos los españoles. Este es el último jalón del triunfal viaje del caudillo por tierras gallegas, del que quedará imborrable memoria. Bueno. Pasaría o resto da sesión só falando deste noticiario. É unha noticia, un noticiario do ano 1943, noticiario número 18 e dos primeiros. É o número 18, hubo 18 a 17 antes. O que non non comenta é que os gremios, o gremio, que xa non era gremio, eran os que bailaban a danza por aquel entón en Betanzos, unha danza de arcos, que é unha danza simbólica, porque esos arcos son simbólicos, por eso utilizan os arcos de xeito simbólico como un palio popular polo cual vais pasar baixo del nese exercicio de legitimación de como o povo me legitima a min, sí, a esto. Aquí hai varias cosas, foron pagados. Probablemente non tenían tido ocasión de decir no, nos negamos, ni moito menos. Somos antifranquistas, no, pero foron pagados. A cuestión é que foron pagados, no do non o di, porque eso resta legitimación. Aquí o que convén é decir que foron en adhesión inquebrantable de su pueblo a, del pueblo a su caudillo. ¿Sí? Segundo, foron pagados e están as actas do Concello, nunha acta extraordinaria do Concello. ¿Sí? Segundo, toda esa xente que está man alzada foi, indudablemente foi, pero a campaña de persecución que se fixo durante meses casa por casa en Betanzos, Bergondo e Abegondo hasta Coruña e Ferrol de, oiga, ustedes saben que tal día viene el caudillo, ¿no? O sea, a persecución popular que se fixo a memoria está no lugar, a memoria está no propio lugar. Entón, esa escenografía hiperfascista é unha escenografía obviamente preparada para isto, ¿sí? Porque a cámara sempre olla para onde quere ollar, ¿sí? E construe. Vamos a ver agora esa viaxe, unha das primeiras, a primeira gran viaxe que fixeron os coros e danzas a Argentina e Perón. Embaixada. É un noticiario do ano 48. É un noticiario de orixe argentino. Artística nos envía a España. La constituye un grupo de aficionados de ambos sexos que vía argentino. En el puerto reciben ya el anticipo cariñoso de la población que colma la alegría de los viajeros. Hermosas muchachas ataviadas a la usanza de la región, de colorido y de gracia en el severo marco de los muelles, por sobre todo el aliento generoso de su juventud. Fueron recibidas por Eva Perón y de Lover ahora. Más tarde, acompañadas por el embajador de España, son recibidas por la esposa del general Perón. Estos, en improvisación emocionada, dan la bienvenida a los huéspedes, haciendo resaltar el hondo significado espiritual de esta gratísima visita. Terceiro exercicio, a ritualización macro da que vos falaba antes,
Ano 1963 en Cataluña. Demostración sindical 60, perdón. Tercera demostración sindical. Los 36 grupos de danzas que participan en el festival se disponen a bailar una sardana en homenaje a Cataluña. Son 3.000 actuantes y en el corro se entremezclan los trajes regionales, genuina expresión de nuestro tipismo como exponente de este vario y múltiple mapa humano español. Según Maragall, la sardana es la más bella danza de la región catalana y sus inmortales versos, afirmándolo así, sirven de testimonio poético e imperecedero. Los componentes de todas las agrupaciones se hermanan superando las dificultades inherentes a un natural desconocimiento de la danza regional para en símbolo hermoso de unión absoluta trenzar y destrenzar los pasos al tiempo que se elevan al cielo las notas de esta bella composición. Macrofolclore o servicio do Estado. Anos 50, bueno, aquí é donde entra o documental. E aquí é donde aparecemos nós, conxelados, estereotipados, subalternos, coloniais, silenciosos, folclóricos, riquiños. Sí, anos 50, fantástico. É o que eu chamei galaiquismo e subalternidade. Galaiquismo sería o discurso, basicamente, que nos define, sí? O que define a Galicia como unha Arcadia, basicamente, como final do mundo coñecido, é posible coñecer tamén, coñecível tamén. Céltica, porque estos se apuntan al celtismo, vale, porque o celtismo é un tropo que analizou, por certo, Elena Miguelez Carballeira no seu libro fantástico de Galiza, un pobo sentimental, que vos recomendo, para entender como se utiliza o tropo do celtismo en realidade para a subalternidade, non? Humilde, sumisa, esforzada, isto non invento eu, está un nodo, seguro que algún vos sona, sí, son actuais. Virxe, salvaxe, paisaxística, bonita, inxenua, Galiza nunca tuvo demasiado dereito a ser fea, no, digamos, no. Doce, alegre, poética, moi tribalizada, mítica, mística, cristiana, pero rarita, con un punto aí, deben ser los celtas, sí. Con un punto aí esotérico de brujas e tal, estas oscura, oscura, oscura. Bueno, rural, a brega, antiga totalmente e unha reserva moral sobre a donde mirar, é dicir, el buen salvaje. En antropoloxía sería basicamente así. A parábola, somos a parábola do bon salvaxe, unha imaxe absolutamente tipista, folclorista, subalterna e colonial, colonizada, basicamente, o servicio dun modelo de Estado, no que, basicamente, todos os povos tiñan que ser subalternos frente a unha idea imaginaria de Estado, ¿sí? Por suposto, feminizada, frente a unha España que aparece vigorosa, vertical e masculinizada, sacando aí músculo de macho, sí, e, mentras tanto, aquí estábamos disfrutando en la posguerra de las empanadas, o viño de Ribeira e la muñeira, vale, así. Entón, hai un documental maravilloso de 59 minutos de metraxe que eu vos recomendo para que vexades ben así como somos, sí, do ano 1951 que se chama Galicia e sus gentes ayer e hoy de las tierras meigas. Sí, sí, risa, la justa. Veréis como mola la cosa. Entón, como non hai tempo para poñer 59 minutos de metraje, aínda que as xornadas merece, ¿no? Vamos a ver unhas partes. Isto está online, é dicir, podes chegar a casa, facer palomitas e ver esta maravilla, vale? E cuidado, porque hai moita xente que si non lle contas o sea, si non lle plantes unha perspectiva, dices, se quedas... Pa despois, así somos. O final non é isto moi distinto do que estamos vendo hoxe. Vamos a ver un exemplo. Ai, porras, isto vamos rápido. Isto é técnico, mola máis ver o cine. Ah, unha cousa, isto é importante. Por suposto, hai unha apropiación de elementos culturais e tamén da lingua galega.
Porque a lingua galega tamén é un elemento de tipismo en Nodo, e dices, isto non pode ser. Falan en galego, sí, sí. E Rosalía tamén aparece, Rosalía de Castro. Desactivación total. Nesa idea, nai, desactivada, choro miqueira, da Galiza, tamén rosaliana, e toda esa idea absolutamente subalterna, sí, de nós, úsase tamén na lingua galega, porque o galego é esta lingua poética, porque nós somos poéticos, e se sabe que cantamos falando, en vez de falar e decir cousas. Nós cantamos, xa o sabedes vos. Entón, tamén aparecen locucións absolutamente inventadas na que se recolle en casas a xente que non ten dereito a falar por si mesma, por suposto, e que logo un locutor de matriz locuta poñendo a ese corpo que tú estás vendo nunha imaxe do ano 1950... Fijade vos que violencia de secuestro, que espóleo dun corpo político despolitizado totalmente, que además reciben a súa casa as cámaras de cine de Nodo, porque as cámaras de cine escolleron a súa casa por ser a máis pobre, cochambrosa e indígena que había en Galicia. Vamos a verlo. En el hogar del pescador reina la mayor inquietud. Silencio, oscuridad, reloj, lume. Un campo con pulgas, cordas, música. Mientras tanto, el mar, siempre la roca y la espuma, sigue guardando su secreto insondable. Dramatismo musical. Esperando a Ulises. Ante la imagen de la Virgen del Carmen arde el místico resplandor de las velas. Solo en la intercesión de la Madre de Dios y patrona de los pescadores y marineros cabe depositar la esperanza. Va a cambiar el tono, va a ir a mayor. Pero con la primavera retorna a las aldeas y a los campos la alegría de la vida. La canción juvenil rueda y se expande por las laderas y baja hasta los caminos. Esto es una maravilla. Teño un amor na montaña, teño un amor montañés. Teño un amor na montaña, na ribeira teño tres. Nosa Señora da Guía, la é miña madriña, dichosa de miña nai. Qué boa comadre tiña. San Benitiño de Lérez. Aquí pa vos. 70 anos despois. El antiguo monasterio benedictino San Salvador de Lérez encierra la imagen del santo. La piedad y el fervor aldeanos tienen ocasión de manifestarse con motivo de la nutrida romería. Sufriente. Estas son imaxes tomadas alí, ¿eh? Esto non é recreado. Aquí, como en tantos lugares de Galicia, se celebra tamén con jubilosa animación la fiesta profana. San Benitiño de Lérez. Los paladares saborean las dulces rosquillas. Y ahora aquí... También sí. Llega el momento de repartir e ingerir la clásica empanada, preparado prodigio total. De una cocina primitiva y sabrosa. Primitiva y sabrosa. Por todo el campo rueda la melodiosa música de la gaita. Non busques novia na feira, e menos na romaría. Busca rapaza na casa, vestidas de cada día. Pero nadie hace caso a la letra de la canción. ¡Claro! Ya se sabe que las mujeres te somos como Galicia somos. Eterna. Final. Muestra en su cielo jacobeo nubes de gloria.
En sus hórreos se exalta el valor del hombre que trabaja amorosamente la tierra y que a ella, y a la religión y al cariño de sus mayores, sigue unido a través de todos los azares y aventuras, por encima de la distancia y el mar. Nostálgicamente, en los duros trabajos y el pan amargo de la emigración, o en la hora del triunfo y de la victoria. Sí, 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 sí. Sí, sí, negra sombra. Desactivación simbólica. Final. Paisajismo, Califa inalterada, maravilla, mar, área. Ahora sí, final. Esta es Galicia, tenaz, silenciosa, callada, profundamente mística y finamente alegre, ejemplo y prez de la España inmortal. Los 60, y con los 60 todo esto, esta oscuridad y todo este drama, y con esto rematamos, todo esto, toda esta subalternidad se pon ao servicio do merchandising turístico, y entón convertímonos nun pobo etnicitado S.A., como dirían os antropólogos Jane y John Komarov, no seu libro Etnicidade S.A., básicamente, todos os elementos identitarios sirven para ser conxelados, ¿sí?, xa foran conxelados, arcadizados, e o que hai que facer é sacarlle rédito. Chega Manuel Fraga ao Ministerio de Información e Turismo, a ambos, porque ambos son moi importantes, porque olvidámonos moi fácil dos de información. Pero era o ministro de Turismo, sí, sí, pero tamén de información, e de como chegaba a información, e todo este proxecto, sí, que somos nós, a nivel turístico, dende o meu punto de vista, e logo, se queres, peleámonos, empezou aquí, sí? Entón, aquí empeza toda esa promoción, toda a experiencia etnotemática, todo ese folclore inventado, vale? E agora, para rematar, vamos a ver un noticiario xa do ano 76, para que vexades no parador de Baiona, sí? Que non é o único que aparece, pero é un dos que máis aparece. Cantos estereótipos aparecen, o da abundancia, o do medievalismo, sabes todas esas feiras medievais que celebramos hoxendía? Porque todos somos moi medievais, aquí en Galicia xa se sabe que somos medievais, cidades medievais e povos medievais. Entón, esa idea do medievalismo, folclorizado totalmente, unha invención mixta entre a muiñeira e o medievo, que todavía siga activo hoxe, unha cousa así moi chula, non? E mercantilización cultural absolutamente. Decir que en Galicia se comen los mejores frutos del mar no es descubrir nada nuevo, pues no hay español que lo ignore. Su riqueza marisquera es proverbial. Lubrigantes, langostas, centollos, nécoras, vieiras, ostras y otros muchos mariscos se crían en sus aguas y se cuidan amorosamente en viveros especializados. Pues bien, todo este prólogo, que le habrá hecho la boca agua a más de uno, viene a cuento con motivo de la Semana Gastronómica Gallega, celebrada recientemente en la provincia de Pontevedra. ¿A qué os suena? En su organización colaboraron más de 40 establecimientos especializados en el arte de preparar suculentos platos, sean del mar, sea de tierra firme. Así, por ejemplo, en el Parador de Baiona se celebró una cena medieval con un menú que haría las delicias de los más exigentes y que comenzó con el célebre caldiño de Pedro Madruga. Atención al menú. Caldiño Pedro Madruga. Luego, la ternera de moaña al espeto, degustada, claro es, a la usanza medieval. Que es con las manos. Tras ella hubo frutas, almendras, las deliciosas filloas y la tradicional queimada. Tradicional queimada. Fue una invención para paradores.
Y continuaba, ¿eh? O sea, esto seguía, pero me parece, pareceume máis interesante esto. Este é o menú do noticiario e este é o menú do Parador de Baiona na actualidade. Sí, vamos a facer un exercicio así comparativo, vale? Temos Caldiño Pedro Madruga, Caldiño Pedro Madruga, caldo, segundo o cociñeiro. Pero como caldo? Facendo o traballo de caldo. Caldo? E digo, pero vamos a ver, ten que levar algo especial. Dis que Pedro Madruga, vendédelo como algo identitario Parador de Baiona, contame máis. Caldo de grelos. Ternera de moaño o espeto. Asado de cabrito lechal. Bueno, hai similitudes. Esa idea cárnico asada, no, así tal cual viamos na imaxe, ¿no? Y luego, los clásicos postres medievales. Frutas, filloas y almendras. Fruta, filloas, almendrados, queimada, café queimada. 1976, 2021. Bueno, venga, a foto é de 2020. Total, vivimos aquí, sigue aquí, dende o meu punto de vista, e con isto concluo, e si tal, debatimos. Si é que nos queda tempo, María, que non o sei. Seguimos tendo un pouco esa imaxe conxelada da Edad Media, seguimos utilizando folclorismo estrano e inventado. Este, sabes quen foi? Foi alcalde de Compostela polo Partido Popular, Xerardo Conde Roa, sí, vale. Esta foi a indumentaria que levou un 25 de xullo. Bueno, como vedes, leva polainas e botas de gaiteiro e logo non se sabe. Bastón de mando. Bueno, aquí temos a Feijó, claro. Militar. Bueno, xa vedes vos, non? Total, o folclorismo certamente e o galaiquismo gozan de moi boa saúde. E eu pregúntome cuánto de nós en nós e opera inconscientemente todo ese proceso, non? La galiciana é un mercado gastrogalaico. Eu atópome documentación todos os días por todas partes. Mercado gastrogalaico supermoderno, rollo industrial que está cheo de cunchas de vieira, que está en Santiago de Compostela, non sei se alguén o cañece. É un local destos enormes nave que están ahora de moda ou estaban, rollito industrial, azulejos, metales, así tipo londinense, rollo industrial británico, sí, pero a vez, perdón... Perdón. Con cerámica de Sargadelos, millos colgados polo lugar e moitos produtos dentro, cocina kitsch, sí, que pas por ela bastante, con rollos inventados, chamados fusión, pero que limitan aí co galaiquismo moito, e, sin embargo, este mismo lugar te dice en galego, non te o perdas. Sí, sí, porque vender galaiquismo mola, pero falar ben en galego, máis complicado. Sí, utilizar ben o noso patrimonio lingüístico está por fora do folclorismo, porque está no político e na identidade e na cultura. E, por último, unha reflexión dunha antropóloga audiovisual, española, catalana, que di eso na súa tese de un ollar nunca é inocente, pois si é así, procura ollar. E como regalito, puido ensinarnos a todos a querernos máis. Un momentito. Outra vez. Sou alguén moi especial. Puido ensinarnos a todos a querernos máis. Esta é a historia de Allo, o noso can. O can que nos ensinou a presumir. Allo era bonito, listo, sorprendente. Pero cada vez que alguén preguntaba... Que raza é? Can de Palleiro. Pois parecía unha raza. É unha raza. Pastor galego. Pastor galego. Cantas veces preferiu ser un pastor alemán ou un pastor belga, e non o culpo. Quen de nós non pensou o mesmo? Quen non renegou algunha vez dicindo neste país? Pero mirase onde mirase, vía boa xente, traballadora, cumpridora, con moito do que sentirse orgullosa. Ollos calificativos, talentos, costumes, lugares máxicos.
Non o entendía. Por que nos custaba tanto exteriorizar a nosa satisfacción? Que tal foi? Non me queixo. Por que éramos tan cara adentro? Por que non sacábamos máis facilmente o que pensábamos, o que sentíamos? E recordaba o noso pai. En tantos anos, nunca lle oíra dicirlle a súa muller, quérote. E, sen embargo, cando ela nos deixou, non faltou un só día que non lle dixese. Somos así. Pechamos todo con tullas. Somos así. Ata o noso corazón. Que vos entreven, Somos así. Pero un día algo cambiou. Ele, como con Fraga. Parecía que entendera que neste mundo se non te valoras ti, non te vai valorar ninguén. Había que presumir máis. E había unha forma boa de presumir. Presumir a galega. Saca presumir libro, a modiño. Pero presumir sin pasarse. Pero presumir. E deuse conta de que presumindo a galega todo ía millor. A xente queríase máis. Era máis feliz de ser quen era e de como era. Era a súa forma de dicirnos: presumamos de todo que facemos ben, de todo o bo que temos. Presumamos do que somos. Presumamos, presumamos, presumamos como galegos. Presume de terra, de acento, de pedras. Encantannos as cousas de pedra, de materia prima, de ritmaso, de espiritualidade, de maxia, de meigas, de retranca, de riquiñez, de esgrima verbal, de ser preguntóns, de pozo, de microclima. Aquí cada un ten o seu microclima. Presume de premios Nobel, de campeóns olímpicos, de xenios, de xente normal. Presumamos de familia, de nais, de pais, de fillos. Presume de levar tantos años dicindo todos juntos: ¡vivamos como galegos! Así que ya os sabes, presume a galega, pero presume. ¡Ata de cans! Así é que, cando unha ignorante di que somos Galicia profunda, resulta que o que nos pasa, en vez de botarnos a rir, é que sentimos a necesidade de presumir á galega, colgando milleiros de fotos de paisaxes bonitas, tipo nodo, nas redes sociais, facéndolle unha campaña de turismo á Xunta de Galicia. Popular, que alucinas, en vez de encher o país de memes. E con isto, obrigada por estar aquí. Gracias. Bueno, María, non sei se dinos ti. Si alguén... bueno, este é o teu papel. Se alguén quere facer algunha pregunta ou apuntar algunha cuestión, como vedes, o tema ten moito de sí, non? Porque moitas veces, o que comentaba eu, non? Pensas no nodo como algo anecdótico, algo que non ten moito sentido, e a verdade é que detrás disso hai unha carga ideolóxica moi forte, non? Eso é o paso do tempo, pero estamos vendo cousas de hoxe que tamén as ves como algo mellor anecdótico. O 90% da xente o ve como algo... Esa Arcadia, non? Absolutamente. Claro. Evidentemente, estamos vendo que o discurso é o mesmo. Absolutamente o mesmo. O luar, dixo. Sí. Bueno, eu... Vou a generar polémica. Podo? Sí, veña. Que debes. É o auditorio, non? Eu teño que recoñecer que co luar móvenseme cousas contradictorias. Vou a explicar por qué, do xeito máis significativo que poida. No luar, que foi unha plataforma de construcción de estereótipos, basicamente, pero que eu creo que non o foi máis que administracións públicas, con programas de turismo e con promocións determinadas,
Eu atópome que en Luar, dende o principio, é unha plataforma televisiva na que todo pode pasar. O máis estereotipado, o máis folclorista, o máis etnográfico, o máis escandaloso e o máis bizarro. É dicir, eu a primeira vez que vin a Rodrigo Cuevas, sabedes Rodrigo Cuevas? Sí? La coplera, sí? E persoa non binaria, en espectáculo, copla, sí, asturiano... Vale, eu a primeira vez que ven a Rodrigo Cuevas, que me quedei fascinada con el, ela, ele, foi no Luar. Foi no Luar. Do mesmo xeito que hai xente de Bergantiños que a primeira vez que escoitou cantar e tocar a xente a pandereta máis alá da fronteira de Compostela, sí, pero máis, por exemplo, nas Rías Baixas, foi no Luar, porque Mercedes Peón levaba esa xente ao Luar. Entón, a primeira vez que moita xente, moitas mulleres da nosa oralidade tiveron ocasión de ver que alán baixo tamén se cantaba, foi o Luar. E si é certo que o Luar foi unha plataforma moi, moi estereotipada, pero que tamén, dendo meu punto de vista, pon de manifesto moitas autovergonzas, porque sempre nos costou moito ver na imaxe, en vez de isto tan digno e tan maravilloso e tan bonito, os nosos señores e señoras cantando, tal e como cantan, sen máis. O que pasa é que arredor deses señores e señoras había un paisanaje, digamos, non? Un paisanaje que por momentos era incómodo, pero o que nos é incómodo ou o que a nos non será incómodo ou o que a nos non é incómodo é antropolóxicamente un indicador o que hai que estar atento dende o meu punto de vista para saber por que nos é incómodo, que nos incomoda exactamente de eso que estamos vendo e se efectivamente esa incomodidade que xurde por un folclorismo moi digno, sí, ou por unha etnografía moi espontánea, pero que está na televisión. Que é exactamente o que nos dá vergoña? E esa pregunta é moi potente para nós. Moi, moi potente. Que é exactamente o que nos avergoña e o que non? Que nos chamen profundos? Algo así. Non sei, eh? Pero eu a primeira vez que ven a Rodrigo Cuevas e a Toni Lomba e a Rafaela e tantas cosas bizarras, cabaretero que aparece en el lugar, casi trans, o sea, y moderneces rarísimas, digamos, ¿no? Entón, sí creo que o lugar ten lugares claroscuros, como nós, tal cual, ¿eh? Tal cual nós, que é moi de país, digamos. Algo máis, alguén que quera comentar a súa experiencia... E xa rematamos, por ali hai alguén. Hola. Ah, vale. En realidad non me fai falta, seguro. Bueno, eu que quería compartir quizáis máis unha reflexión que se me ocorreu durante a charla arredor da propia memoria histórica e como que igual podemos ter dous planos de memoria, unha aquela memoria histórica a reivindicar visible, que opera desde o drama visible, desde a tragedia individual, familiar, colectiva, que ten que ver coas cunetas, coas mortes, con cousas nas que esperamos que todos estemos de acordo, e como hai outro plano da memoria que igual é invisible, que ten que ver coas narrativas e coas símbolos que siguen operando hoxe en día pero que non recoñecemos como tal, e que de algún xeito temos que poñelas de relevo, non? E ver que facemos con todo iso. Entendemos que hai un plano visible da memoria coa que todos deberíamos estar de acordo e hai un plano invisible da memoria que segue operando pois nos, eu creo que nos recantos máis insospeitados operan a través de nós. Eu tamén, cando me chamaron Galicia Profunda, ofendíme terriblemente para logo igual pasar a outro tipo de reflexións personais de por que me sinto ofendido por eso. E a pregunta é, que facemos con todo isto? O sea, que facemos con isto unha vez sabemos que hai un fío que vende o franquismo e que vende antes, vende o século de ouro, de ouro español, de como nos trataban os propios literatos, de planos simbólicos durante toda a historia de España máis alá, non? Entón, a pregunta é, que podemos facer con todo isto? Como podemos
manternos alleos ou sentir que eso tamén somos nós, pero que non nos sentimos esclavos de ser así, nin de explicarlle aos nosos familiares de Madrid, aos nosos amigos de Valencia, cando cheguen aquí, espérate que te vou a llevar ao mejor bar de pulpo de Santiago, que ya verás que te vas cagar. Non, que facemos con todo iso para poder non solo ser, senón non ser, eso que se nos di que son? Vouche responder. Cada quen ten que atopar as súas propias ferramentas e atoparnos todos e todas nelas tamén, non? Pero vouche responder cunha anécdota que conto no libro, bueno, no, vou vos, e con isto rematamos, contar unha anécdota. Eu vivín en Madrid, capital do Estado español, 4 anos, porque eu as miñas dúas carreiras fixenas en Madrid. É dicir, eu estou xa aquí, con vosco, gracias tamén a Madrid. Así de dramático tamén é todo, non? Eu fixeme antropóloga en Madrid, fixeme musicóloga en Madrid e defendín esta tese ante unha universidade madrileña. Nese serme eu en Madrid, operaron cantidad de estereotipos inconscientes, sí? E acórdome dun día indo no metro con colegas galegos e unha colega estaba compartindo no metro a viva voz, sentados no metro, a viva voz, xa sabes, os metros de todas as cidades do mundo son silenciosos, impersonais, individuais, tal, non? E estaba compartindo a viva voz que se quedara flipada indo do PER a Irlanda porque a señora para que traballaba lle preguntaba se en Galicia chegáramos microondas. E la tía empezou a narrar isto no metro e de repente vimos como madrileños e madrileñas ou non, ou persoas de provincia que estaban en Madrid, porque ao final en Madrid todos son de provincias, por outra banda, que tamén é unha imaxe que habería que revisar, non? Bueno, cada quen ten o seu traballo, non? Empezamos a performarnos no metro, paletísimos, gañanísimos, pero dun lugar claramente irónico, é dicir, foi apropiámonos dun xeito tan bonito, tan potente e tan político, dun insulto, para evidencialo a través do meme, do humor, das risas, o metro acabou escachando da risa en silencio, pero vimos como a xente de Madrid lle caía la lagrimilla del descojone, basicamente, que lle producía comprender naquel momento, e foi superpotente, porque naquel momento moita xente que estaba ali, ou non moita, pero as persoas que estaban ali comprenderon que efectivamente sobre nós recae unha mirada estereotipada que é irreal e arcádica e que nós somos quen a través do humor de evidenciala. E eso foi revelador para min. Ese momento impersonal nun metro, nunha cidade, que ademais era simbólica porque era Madrid a cidade do Estado español central, e de repente ver compañeiros e compañeiras en Madrid ríndose, gañanísimos, pero non gañanísimos como gañanísimos no luar, no, gañanísimos políticos, reivindicados, insultados, recollendo todo ese insulto e convertindo nunha lanza de carácter político, identitario, cultural e lingüístico. O sea que, ostras, pois a performatividade corporal va super bien. E os memes, buah, eso é un invento fantástico. Ide pensando para casa, como facer un meme co Galicia profunda. Eu fixen un con Gil, con Jesús Gil. Eu fixen un, sabes, Jesús Gil no jacuzzi, co teléfono, notes esa imaxe? Bueno, pois eu fixen un con ese de hola, la Marbella civilizada, la Galicia profunda. Jesús Gil nesa bañera, un teléfono. Horrible, grimoso. Entón, ese pode ser un lugar. Eu invitaría a deixar de ofendernos, por exemplo. E invitaría a reivindicarnos non desde a ofensa pola doma e castración, sino que é certa, é real e somos víctimas dela. Pero invitaría para rachar esa constante pervivencia do folclorismo, do estereótipo, da vergoña, da subalternidade, invito a utilizar, sobre todo, o humor. E ir moito a ver a Chévere. Gracias.